primeiro lugar, pois moitísimas grazas ás que estades e os que estades aquí atendendo a este novo chamado de Adega. Estamos sentados nesta mesa, pois eu son Belén Rodríguez, secretaria executiva de Adega. A miña esquerda está Fernando de Abel, que é vogal de Dereito da organización, parte da nosa equipa xurídica. Está a miña dereita Finsa Irexas, que é o secretario técnico de Adega e tamén parte da equipa técnica da organización. Hoxe convocámosvos para anunciar que hoxe mesmo lanzamos unha campaña de recadación, de crowdfunding ou de doazóns solidarias para poder recadar os medios e os recursos necesarios para afrontar a loita xurídica, a loita xudicial que moi previsiblemente temos que comezar en pouco tempo, xa que entendemos que vai ser totalmente inevitable esquivala. A nosa campaña Xustiza para o Ulla de recadación solidaria está enfocada en defender precisamente o Ulla, por extensión a ría de Arousa, de dúas das principais ameazas que a estora penden sobre el, que sería a macrocelulosa de Altri máis a mina de Touro o Pino. Esta asociación, Adega, como sabedes, xa ten iniciado noutras ocasións para defender o territorio campañas de recadación, como foi o caso de tipo de esparalos para defender a nosa terra da invasión eólica, campaña que, por certo, tivo unha grande resposta positiva por parte da sociedade galega e que nos permitiu, no seu día, emprender accións xudiciais, recursos contra máis de 30 proxectos eólicos, os cales, casi na súa totalidade, están actualmente paralizados polo Tribunal Superior de Xustiza de Galiza. Entendemos que tanto a macrocelulosa de Altri como a mina de Touro son dúas agresións medioambientais moi importantes para o noso territorio que van alén dos impactos negativos que les poden xerar na nosa terra, senón que tamén afectan a sectores productivos estratégicos, como pode ser a agricultura e a pesca, afectan aos valores culturais e aos valores patrimoniais que rodean todo o que é a bacía do Ulla e a ría de Arousa e tamén afecta a saúde pública dos galegos e galegas. Por lo tanto, parecenos que son motivos suficientes como para emprender accións alén das administrativas e das movilizadoras, tamén accións xurídicas para defender a nosa terra de todas estas ameazas. É unha loita a xudicial inevitable, consideramos, logo de que, como sabedes, xa saiu publicada a declaración de impacto ambiental de Altri e tamén a conselleira de Medio Ambiente anunciou que antes do verán íamos ter unha autorización ambiental integrada, polo tanto, xa son dous obxectos concretos os que temos por diante para acudir aos tribunais. E, por outra banda, como sabedes, a mina de Touro Pino, que está agora en tramitación, xa ten a concesión de augas, pero tamén superou o trámite de exposición pública de alegacións e, moi probablemente, nos vindeiros meses teremos tamén publicada unha declaración de impacto ambiental positiva. Neste sentido, estes serán os dous primeiros retos para os cales daremos apertura a esta campaña de recadación para recurrir a autorización ambiental integrada de Altri e tamén a denegación da solicitude de arquivo de augas de Altri para a macrocelulosa. Serán eses os dous primeiros retos desta campaña e entendemos que esta campaña Xustiza para o Ulla deberá de ter unha vocación de permanencia mentras estas dúas ameazas, tanto a mina de Touro como a celulosa de Altri, teñan posibilidades de levarse a cabo, de executarse no noso territorio. Os retos de recadación vanse ir abrindo conforme vayamos coñecendo ou se vayan anunciando as diferentes resolucións administrativas
que sexan recorribles no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Como dicía, pois, o primeiro reto vai ser, para o que está agora mesmo aberta a campaña, o primeiro reto de recadación, o recurso de autorización ambiental integrada máis o arquivo de augas, que, como xa anunciamos no seu día, é un expediente que está en Augas de Galicia que debería xa ter sido declarado caduco por exceder o prazo para a súa resolución no pasado mes de setembro. Solicitamos a Augas de Galicia ese arquivo do expediente. Ata o momento non temos resposta a nosa solicitude, polo tanto, pois en poucas semanas estaríamos xa en disposición de interpoñer un recurso contencioso administrativo contra esa denegación. Por outra banda, sabedes que recentemente xa interpuxemos un recurso contencioso administrativo contra a desprotección que sufriu o espazo no que se plantexa a instalación da factoría de Altri, no que sería a Estrategia de Infraestructura Verde de Galicia. É un procedimento que xa iniciamos previamente e que pois foi o pistoletazo de salida da campaña de acción xurídica da ADEGA contra o proxecto de Altri. Para poder acadar os recursos necesarios, poder afrontar, polo tanto, a loita xurídica contra estas dúas resolucións, a autorización ambiental integrada máis esa denegación do arquivo de augas, establecemos un prazo de 3 meses desde o día de hoxe, é dicir que o 28 de xuño remataría o prazo para acadar os recursos suficientes para abordar eses dous cometidos, e que estimamos pois, nun custo de 39.100 euros para poder costear pois, tanto que a defensa xurídica como a elaboración dos pertinentes informes técnicos periciais que haxa que elaborar para poder rebater nos xulgados pois, os argumentos de compatibilidade ambiental deste proxecto que foron pois, publicados, como sabedes, pola Xunta a través da Declaración de Impacto Ambiental. E, como dicía, pois non descartamos abrir novos retos de recadación, evidentemente, segundo se vayan producindo pois as diferentes resolucións que están pendentes aínda para poder executar estes proxectos. Non? Chamamos, polo tanto, a colaborar a toda a sociedade galega nesta campaña para que entre todos e todas pois, poidamos defender tamén nos xulgados o noso territorio, defender o Ulla, defender a Ría da Arousa, e tamén chamamos, como non, a todas as asociacións, plataformas que están tamén en contra destes proxectos, que tamén teñen o mesmo obxectivo que a nós, que é defender o territorio, e que, ademais, están directamente afectadas como veciñas e veciñas por estes proxectos. Non? Ben, pola miña parte, nada máis. Están comigo, como dicía antes, as dúas persoas que van a coordinar a equipa xurídica e técnica en todo este proceso. Calquera pregunta que teñades ao respecto desta campaña ou da estrategia da ADEGA en relación a como afrontar esta nova fase, pois estaremos encantadas de respondervos. Como se colabora, onde se fan as donacións, todo isto, como se fai? As doazóns, temos xa elaborado unha plataforma online a través da cal achegar a facer esas doazóns. As doazóns, todas elas poderán ser obxecto de desgravación na declaración da renda, ata un 80% dependendo dos casos. A ADEGA é unha asociación sen ánimo de lucro, pero de utilidade pública, e, polo tanto, o seu réxime fiscal está ligado á lei de mecenado, polo cal precisamente todas estas doazóns poderían obter un beneficio fiscal. Non? Temos un precedente, como dicía, que é o de tipo a desparalos, que grazas a él nos permitiu afrontar como entidade social todos eses gastos derivados da acción xurídica, non? E permitiu afrontar con garantías, con fortaleza,
estes procesos pois grazas precisamente á solidariedade das persoas e de todo o pobo galego. Entendemos que nestes momentos o pobo galego xa manifestou reiteradamente de forma contundente cal é o seu posicionamento respecto de Altri, cal é o seu posicionamento respecto da mina de Touro, entendemos que se mobilizou de forma contundente ante un goberno como que temos autoritario que non atende a demanda e a reclama da sociedade do povo galego como é o de Alfonso Rueda, pois non nos vai quedar máis remedio que defender o noso territorio nos tribunais. Non nos gusta ter que chegar a este punto, porque entendemos que as regras e os instrumentos democráticos deberan de ser suficientes no ámbito administrativo para defendernos deste tipo de ameazas, pero ante unha resposta tan negativa como a que estamos a recibir, de tal desprezo como por certo está a demostrar o goberno da Xunta para coas mobilizacións sociais que se teñen celebrado no noso territorio en contra destes proxectos, pois evidentemente non imos ter máis remedio que defendernos de outros xeitos. Sí, eu tiña dúas preguntas. No caso de Altri, o que pretendedes recurrir, entendo que non é a día, senón a próxima declaración legal que aínda non se coñece, non? Sí, se queres contestar. No caso de Altri, bueno, como probablemente sabes, as días non se poden recorrer autónomamente, non? Entón, no caso de Altri, pois vai haber unha sucesión de resolucións administrativas que vai haber que impugnar. Vai haber unha resolución sobre a captación de augas. Hai, pois, un silencio administrativo que se producirá próximamente polo transcurso do tempo pola solicitude nosa de declaración de caducidade do procedimento de captación. Vai haber unha autorización ambiental integrada que sí é recurrible autónomamente e despois haberá unha autorización sustantiva que tamén haberá que recurrir e haberá que impugnar o contido da día cando se trate de impugnar a autorización sustantiva. É dicir, hai unha sucesión de procedimentos que terán que ser impugnados. Logo tiña outra pregunta respecto ao tema dos eólicos, porque a semana pasada coñeceuse unha nova resolución do Supremo que avala máis pois o que é a postura da Xunta, e parece que a dirección pode ser desparalizar eses proxectos que conseguistes paralizar. Non sei, respecto a este tema, que atitude ides tomar a partir de agora, ou, bueno, pues, como recibides esa nova sentencia do Supremo? Nós vamos a adoptar a mesma atitude que temos adoptado ata agora. Cando houbo a primeira sentenza recente do Tribunal Supremo relativa á ampliación do parque eólico de Corme, na que o Tribunal Supremo pois finalmente casou a sentenza do Tribunal Superior de Xustiza e declarou a legalidade desa ampliación, dende a Xunta de Galiza e dende o sector, pois felicitáronse inmediatamente porque iso iba a acabar co problema que teñen co eólico en Galiza. E estamos, pois, non sei, un ano e pico despois, pois nunha situación igual, non? Esta sentenza do Tribunal Supremo da semana pasada o que di, e aí está a sentenza paralela, é que por parte da Sala do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza non se xustificou debidamente a existencia de fragmentación artificial. Eso é o que di, non di nada máis. Eso non é ningunha solución para os 90 ou 100 pleitos que teñen abertos polas 70 autorizacións que deron. Polo tanto, pois haberá que agora sucesivamente o que haberá que facer en eses pleitos é pois terán que retomarse as tramitacións. Hai un trámite procesual que consiste en preguntarlle ás partes se consideran que esa sentenza é aplicable ao pleito en cuestión e despois pois, o tribunal tira que ditar as sentenzas, pero isto depende de se justifica ou non se justifica caso por caso que hai fragmentación. Non depende dunha sentenza do Tribunal Supremo. Polo tanto, calquera consideración acerca de que isto vai acabar co problema é unha total e radical falsedade.
como tantas que veñen da Xunta de Galiza, claro. Volvendo sobre o Altri anterior, bueno, o recurso foi ante o contencioso, por onde vai isto directamente ao Tribunal Superior de Justiza de Galicia, ou que camiño hai de seguir para impugnar e recorrer a declaración integrada e todo isto? Bueno, teremos que vela primeiro, non? É dicir, por ahora o único que coñecemos é a día. Eu teño a miña opinión sobre esa día, calquera terá a súa propia, pero até que non teñamos a autorización ambiental integrada na man, pois non podemos opinar. De máis informes, non sei se hai que agardar a eses novos informes ou neste proceso, ou xa contades con, digamos, documentación para ir avanzando. Sí. A ver, até agora co que contamos primeiro co expediente, decir, co estudo de impacto ambiental da empresa, coa declaración de impacto ambiental emitida recentemente pola Xunta, e temos solicitado o acceso completo ao expediente para poder consultar aqueles informes sectoriais que foron determinantes para que a Administración lles concedera unha declaración de impacto ambiental favorable. Por certo, unha declaración de impacto ambiental favorable que, do noso punto de vista, bueno, Fernando non se quiso pronunciar, pero sí, é dicir, pasará a historia da infamia dos actos administrativos, como no seu momento pasou aquela declaración de impacto ambiental que asinou por parte de Augas de Galiza no seu momento para o encoro da Base, para o encoro de Cortizo en Caldas de Reis, o ex conselleiro de Medio Ambiente Agustín Hernández, non? É dicir, que era unha auténtica chafallada. Ben, esta é outra chafallada, un pouco máis elaborada, pero, é dicir, dende cando unha declaración de impacto ambiental que ten que dar conta de todos os impactos de como se amortecen ou como se compensan dunha instalación como a de Altri, adía eses datos concretos de canto vai a poder emitir, de que xeito afecta a determinados organismos, como vai a incidir sobre a saúde das persoas, a outros pronunciamentos que incluirá, ao parecer, a autorización ambiental integrada. A declaración de impacto ambiental ten que ser perfectamente autónoma e ten que dar resposta a todas as eivas ambientais postas manifesto polas partes, en este caso, e polas máis de 27.000 alegacións que se presentaron ao proxecto. Cando di, bueno, esta cuestión xa se resolverá cando se aprobe a autorización ambiental integrada. Eso é unha chafallada. Vale? E logo, dende o punto de vista técnico, si temos, desde logo, vamos a facer o posible, e se non, até agora non nos deron acceso ao expediente, e iso que, curiosamente, estamos recoñecidos automáticamente como parte interesada. Sabedes que unha das estrategias da Xunta para intentar desmobilizar as máis de 27.000 persoas e entidades que presentaron alegacións ao proxecto foi exixirles que demostraran a súa condición de parte interesada, porque casi todas, a maior parte das alegacións incluían a solicitude de ser recoñecida como parte interesada. Ben, a ADEGA no seu momento, evidentemente, bueno, xa avanzou, ademais Belén, somos de utilidade pública, xa se nos ten recoñecido o feito de que como entidade podemos e debemos ser recoñecidos como parte interesada, pero se nos pediu que o demostráramos, fixemos ese trámite xa a finais do pasado ano, ese trámite non foi respostado e, fronte ao silencio administrativo, en este caso é positivo, consideramos que xa debemos acceder a toda a documentación do expediente, nomeadamente a eses informes sectoriais que se mencionan pero que non se expoñen, non? Ainda non tivemos acceso a eses informes sectoriais. Sobre si temos información, claro que temos información. A información foi a que puxemos de manifesto nas nosas alegacións, é dicir, unha serie de eivas, unha serie de contradiccións, unha serie de omisións absolutamente palmarias que incumpren legislacións básicas. Por lo tanto, é dicir, aí xa hai o pedado para poder no seu momento, como comentaba Fernando, en canto aproben a autorización ambiental integrada, ir pola vía contencioso administrativa, pero os argumentos están moi claros. E precisamente o que queremos é ver en que se fundamenta a Administración para autorizar este proxecto. Mais aló destas declaracións desafortunadas da conselleira, pois que di, bueno, total, ninguén bebe directamente a auga do Ulla. A ver, señora Vázquez, eso é trumpismo ambiental. Chámase trumpismo ambiental. Deixenos acceder ao expediente onde están todos os informes que xustifican, en base á legislación e a evidencias científicas, as autorizacións, a autorización en concreto que acaba de conceder vostede, e contrastamos argumentos, vale?
E iso que queremos. Esperemos que en breve poidamos consultar ese expediente, pero dende logo para iniciar este procedimento xudicial polo que atinxe por unha banda a cuestión da caducidade do expediente de augas temos máis que suficiente, non? No caso da mina de Touro, solo se por aclararme, era un tema que parecía que estaba fechado, que iba a estar fechado, había unha obriga de restauración do territorio que nunca se chegou a cumplir e agora de repente estamos outra vez con un montón de problemas, non? Por que sucede isto? Quero decir, sin realmente chegar a restaurar ou facer un intento de restaurar, ou é isto un encubrimento de restauración que han pasado por unha restauración? Cales son os problemas na actualidade? Sí, a ver, efectivamente, é iso, non? A ver, a excusa da Cámara Mineira, e isto, vamos, é moi recente nunhas xuntanzas que houbo organizadas pola CIGA en Ourense a respecto do problema da minería, da seguridade mineira, o representante da Cámara Mineira admitiu, diante das preguntas do público, que a problemática actual das minas é diferente ao que acontecía no seu momento, porque no seu momento non había legislación ambiental. Ben, isto é falso, porque a propia lei de minas, a propia lei franquista do 73, a marxe de que temos unha lei galega xa dende 2008, establece a obriga de restaurar, eso sí, con non todas o rigor que ten posteriormente outras legislacións como a ambiental ou a de avaliación ambiental ou a de protección do territorio de Rede Natura e outras moitas, pero xa na lei do 73 se incluía a necesidade de restaurar os terreos degradados polas actividades mineiras. O discurso da Cámara Mineira é que antes non o fixemos porque non era obrigatorio. Agora sí que queremos cumprir absolutamente con todas as condicións que nos queiran poñer e poñen, no caso da mina de Touro, como condición para que se restaure que lle deixen explotar. É dicir, fixemos un pasivo ambiental porque non había legislación que nos obrigara a restaurar. Falso. Había, vale? E agora, esa restauración vai depender de que nos deixedes explotar. Eso é unha especie de chantaxe, non sei como interpretares vos, pero non vou a restaurar se non me deixas obter a beneficio dese recurso, en este caso é o cobre. Ademais, a favor dos ventos que sopran na Unión Europea respecto de suministrarse dentro da propia Unión das materias primas críticas. O cobre é unha delas. Entón, pretenden utilizar como argumento, como chantaxe para restaurar o que deixaron desfeito no seu momento a necesidade de que lle autoricen un novo proxecto. E isto non é así. Isto é unha perversión da lei, da propia lei do 73, que, por certo, parece ser que vai ser reformada próximamente, xa o Ministerio está dando os pasos para que haxe unha lei marco estatal de minas que sustitúa a do 73, pero en Galiza temos unha lei que é do 2008, que ademais establecía, xa dende 2008, cuestións moi claras a respecto dos proxectos de restauración de minas e cales debían ser as obrigas das concesionarias das autorizacións mineiras. Tamén se pasaron dela, non? Entón, o que preguntas a respecto da mina de Touro, non se pode obviar a responsabilidade que ten a empresa que herdou a concesión, neste caso Explotacións Gallegas, da antiga Río Tinto Mineira, condicionala a que lle autoricen a apertura da mina, porque se faz o argumento contrario, resulta que non vou restaurar se non me deixas beneficiar o cobre. Así que como non no suposto caso de que se denegue, non vou a facer nada aí. Non, todo o contrario. Nós o que dicimos, ademais, nas nosas alegacións é que primeiro restaura os pasivos ambientais que deixaches e que a día de hoxe siguen deitando toneladas de augas contaminadas á bacía do Ulla por metais pesados, non? E despois veremos a ver si se autoriza e en que condicións un eventual aproveitamento mineiro. Esa é a cuestión, non? Non sei se me estendí demasiado, pero e en ese xogo non queremos entrar. En que medida pode axudar tamén informes como os do ICOMOS, que di que a proximidade aínda que non pasa a mina de Touro por terreos do Camino de Santiago, sin duda a proximidade pode afectar directamente. Sí, pois sería unha boa idea que se pronunciara ao respecto, porque é evidente de que a declaración dun ben
dun ben patrimonio da humanidade por parte da UNESCO comporta unha serie de responsabilidades e non atinxe directamente ao propio ben en sí, sino a toda a contorna, porque a UNESCO entende que un determinado ben ten sentido en esa contorna. Esperemos que aplique dende a UNESCO o mesmo criterio que aplicou hai poucos meses, bueno, xa ano e pico, ou pasou máis tempo, para rexeitar a proposta da Xunta de declarar Patrimonio da Humanidade a Ribeira Sacra. É dicir, como vamos a declarar Patrimonio da Humanidade a Ribeira Sacra con 4 proxectos de macroencoros en funcionamento e con dúcias de eólicos que están inzando o territorio e desvirtuando eses valores que ti reclamas, no? Entón, se aplicara o ICOMOS, se aplicara o UNESCO, ICOMOS é o Comité Español, no? O mesmo criterio para a mina de Touro, evidentemente, tiña que emitir un informe negativo condicionando unha eventual retirada da consideración do Camiño de Santiago como ben patrimonio da humanidade a que a mina se abra ou non. En ese sentido a pelota está no tellado do ICOMOS. Dentro das alegacións que nos presentamos, aparte das cuestións técnicas relativas ao modelo de explotación e outras, estaba precisamente a cuestión patrimonial, non? É dicir, isto non se pode obviar que unha macroinstalación como unha mina a ceo aberto de dúcias de hectáreas pode condicionar gravemente a consideración do Camiño de Santiago como patrimonio da humanidade. E isto hai que valoralo tamén, vale?